En realidade, para min é autoindagación. Ir cara adentro é un acompañamento para coñecerte máis a ti mesma. É iso. Nos tempos que corren ou nos tempos que vivimos, todo vai moi rápido. Entón, un libro que te convida a parar é unha cousa moi revolucionaria nestes tempos que vivimos agora. Porque busco que o libro sexa unha experiencia, non só unha lectura para entreterte. Non saber é válido, e non temos que avergonzarnos nin pretender aparentar que somos seres omniscientes, pois o máis humano é precisamente non ter as respostas. A ignorancia non é un estado perpetuo, senón unha fase pola que pasamos diariamente. Pero iso non impide que poidamos estar receptivas e disponibles a aprender, en vez de usala como excusa. Recoñecer e aceptar a propia ignorancia deixa espazo para a curiosidade e a aprendizaxe auténtica, ademais de facer que non tratemos con condescendencia, superioridade ou desprezo a alguén cando non sabe algo. Abrazar ese non saber permite que se revelen as respostas. Estar abertas a que as respostas sexan efémeras e cambiantes fai que poidamos vivir en paz e que non sexamos dependentes da exixencia de garantías e de resultados fixos. En España, búrlanse da xente de Galicia porque din que temos o costume de contestar unha pregunta e que entre o sí e o non, nós sempre atopamos o depende como resposta. Se cadra, ese depende é a resposta que convida a unha reflexión calidoscópica que abre unha porta cara ao coñecemento que nos leva a perspectivas nunca antes consideradas. Aprendemos polo que vivimos nas nosas propias carnes. Aí é onde radica esa sabedoría que é única en cada quen. Estás de acordo comigo? Podemos ocuparnos de ser o noso mellor oráculo para con nós mesmas, usando a nosa ignorancia como estímulo en vez de como defecto ou pozo no que afogar. Penso que todos pasamos por humillacións por ignorar algo, non? E se me poño en plan negativo, pues recordo de pequena os torpazos que me caían, non? Por non saber algo, porque non me acordo estas cousas, non? Na escola e na casa. Na escola, si na casa menos, pero na escola, sí. Cando eu teño problemas coa miña propia ignorancia, porque me dá medo que as demais persoas me cualifiquen de ignorante, aí eu estou á defensiva. Entón, en canto percibo o mínimo de ignorancia en ti, vou eu atacar antes de que me ataquen a min. Entón, ao final, volve ser unha cousa moi instintiva de querer, de medo a non ser aceptada, a non ser amada.